Hola, boas tardes a todos. Comezamos logo coa Comisión de Cultura, Deportes e Mocidade. O punto número 1 é a aprobación da ata da sesión anterior. Alguna cousa que queirades? Entón, votámosla. Ou votase por unanimidade, sí? Vale, perfecto. O segundo punto, incoación de expediente para o outorgamento da medalla de ouro da provincia de Ourense ao insigne escultor ourensán don Acisclo Rogelio Manzano Freire. Ten a palabra. Enredelle o secretario, entón agora. Non, teño expediente aquí. Empezamos entón, pois, efectivamente. Bueno, o expediente está incoado legalmente segundo a regulación que contén o regulamento de honras desta Deputación Provincial, pois non sería estrictamente necesario que o Pleno se pronunciara, aunque si existe a costumbre pois, por parte da Presidencia de someter a consideración de Pleno as decisións de incoación deste tipo de procedimento. Neste caso, a proposta de resolución que se somete a ditame da Comisión di que unha vez vista a recoñecida trayectoria de don Acisclo Rogelio Manzano Freire, nado en Ourense, académico numerario da Real Academia de las Artes, escultor ourensán de prestixio, que o fixo merecente da Medalla Nacional de Arte Xuvenil ou do Premio Otero Pedrallo, entre outros, pois a Presidencia considera oportuno iniciar o expediente para a concesión da Medalla de Ouro da provincia. E de conformidade co artigo 10 do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación, o órgano competente para ordenar a instrucción do expediente será a Presidencia, pero, como dixen antes, en prexuízo disto, considerase oportuno solicitar o parecer do Pleno da Corporación en canto a ratificar a decisión de iniciar a instrucción do expediente. E polo exposto se propón que, tralo ditame previo que emitirá esta Comisión, o Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, incoar o expediente para o outorgamento da Medalla de Ouro da provincia de Ourense ao insigne escultor ourensán don Acisclo Rogelio Manzano Freire. Segundo, designar a deputada provincial dona Ana Patricia Torres Madureira como instructora do expediente, conforme dispón o capítulo 3º do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación. A deputada instructora actuará asistida polo asesor de Política Cultural, don Aurelio Gómez Villar, que actuará como secretario do expediente. E terceiro, solicitarlle a esta Comisión Informativa de Cultura pois que ditamine favorablemente esta ratificación deste acordo por parte do Pleno. Ten a palabra alguén quere falar? Bernardo? Vamos a apoiar. Apoiadela? Sí. Monse? Nós tamén vamos a votar a favor. Sí, votamos a favor e ademais con gusto. E no caso dos... Nós tamén explicaremos un pouco máis por medio do no Pleno a nosa posición. Vale. Entón, votos a favor? Perfecto. Punto número 3, incoación do expediente para o nomeamento de fillo predilecto da provincia de Ourense o insigne escritor ourensán don Alfredo Conde Cid. Secretario? Sí, efectivamente, ben, pois en termos análogos ao expediente anterior, a Presidencia expón que unha vez vista a recoñecida trayectoria de don Alfredo Conde Cid, ourensán nado en Allariz, o cal acredita que estamos ante un escritor dos máis alentables e a vista do seu importante traballo como novelista no que destacan a calidade e o número das súas publicacións que o fixeron merecente, entre outros galardóns do Premio Nadal, do Premio Nacional de Literatura ou da Medalla Castelao. A Presidencia considera oportuno incoar expediente para outorgarlle o título honorífico de fillo predilecto da provincia de Ourense. Conforme ao artigo 10 do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación, o órgano competente para ordenar a instrucción deste expediente é a Presidencia, sen precisión do cal se solicita oportuno considerar o parecer do Pleno da Corporación en canto a ratificar a decisión de iniciar a instrucción do expediente. E polo exposto, pois se propón que por parte do Pleno se adopte o seguinte acordo. Primeiro, incoar o expediente para o nomeamento de fillo predilecto da provincia de Ourense o insigne escritor ourensán don Alfredo Conde Cid. E segundo, designar o deputado provincial don César Manuel Fernández Gil como instructor do expediente conforme dispón o capítulo 3º do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación. O deputado instructor actuará asistido polo asesor de Política Cultural don Aurelio Gómez Villar, que actuará como secretario do expediente, solicitándose por todo isto pois que a Comisión ditamine favorablemente esta proposta de ratificación da providencia de incoación do expediente pola Presidencia. Bernardo? Pois nos mesmos termos, tendo en conta ademais que procede este escritor de Allariz, ali no Pleno do Concello xa se respaldou esta proposta de cara á Diputación Provincial, así foi trasladado, pois anunciamos o noso voto favorable. Monse?
Nada, o voto do Grupo de Ciudadanos tamén vai a ser a favor. Miguel? Vai ser favorable. Non sei... Si, nós tamén ratificamos e explicaremos tamén por máis por miúdo a nosa consideración do voto. Entón, bueno, aprobada por unanimidade, xa non votamos. Punto 4, dación de conta da aprobación da programación anual de prezos públicos da Escola de Gaitas da Deputación de Ourense 2019-2020. Entendo que aquí non se vota, non, Candedo? Non, aquí dáse conta porque isto, vamos a ver, estas son as materias que están delegadas na Xunta de Goberno, que é a que aproba os precios públicos por delegación do Pleno. A tramitación, a adopción de acordos da Xunta de Goberno por delegación do Pleno exixe o ditame previo das comisións, igual que no caso de acordos do Pleno, porque son acordos de competencia plenaria. En este caso, semella que por razóns de urxencia, polo inicio do curso, houve este ano, bueno, pues un certo desexaxuste en algúns tempos administrativos pola constitución da corporación a principios do verán. Vamos, entendo que foi ese o motivo, pois botouse o tempo encima e propuxose elevar por razóns de urxencia directamente a Xunta de Goberno esta decisión. Todos os xeitos dou conta da proposta porque a teño aquí, o que pasa é que acaba de haber un incidente no expediente electrónico que eu teño acceso a él vía web service e se me foi, teño aquí, mira. Bueno, pois o que se di é que o artigo 4 da ordenanza que regula a Escola de Gaitas establece a obligatoriedade de aprobar a programación anual antes do 15 de setembro de cada exercicio. Se fixa nesa ordenanza o contido mínimo desa programación, os prezos públicos, e o 13 de setembro, pois por ese motivo, para cumprir ese prazo, a Xunta de Goberno acordou aprobar a programación da Escola de Gaitas para o curso 19-20, pois con ese contido que se distribuiu, figuran o número de prazas de cada ciclo, do ciclo elemental, do ciclo medio, do ciclo superior, dos cursos para adultos, percusión, canto, pandeireta, un curso para adultos de canto e pandeireta e zanfona. O calendario de actividades que se iniciará 1 de outubro e rematará o 30 de xuño, hora e media semanal por materia, aparte do mesmo tempo de ensaio semanal, actuacións das distintas agrupacións da escola. Figuran tamén pois, os prazos de matriculación e o proceso de admisión. E os prezos públicos de matrícula que entendo que son os mesmos que os de anos anteriores e que non se modificaron. A matrícula por curso académico é de 40 euros, cunha bonificación no caso de que sexan varios membros dunha mesma unidade familiar, e hai ademais unha bonificación do 100% da cota para os alumnos que sexan desempregados ou fillos de desempregados. Ademais é unha matrícula que se pode pagar de modo fraccionado en tres prazos, non? E despois establece tamén a estructura xeral das ensinanzas que se imparten, 3 ciclos, elemental, medio e superior, e a percusión en 3 cursos, canto e pandereta en 2 ciclos, e complementariamente cursos especiais para adultos, como xa dei conta, pois en todas as disciplinas, gaita, percusión, canto e pandereta. Isto é o acordo do que se dá conta, e espero que o ano que ven pois pode vir normalmente a dictamen previo da comisión antes de ir a Xunta de Goberno. Así doulle a palabra, sí. Se alguén ten algo que dicir ou preguntar, sí. Bernardo, Monse, Miguel e Álvaro, nada. Vale, entón non a votamos porque non... Non, porque xa está aprobado. Non, xa, a proxectación. O punto número 5, dación de conta da aprobación da programación anual de prezos públicos da Escola Provincial de Artes e Oficios para o curso 2019-2020. Secretario. Sí, ben. Sentarnos diantes. Ahora sí teño a proposta. No, ahora sí. Ahora sí. Xa me deu tempo a volver a conectarme. Sí. Bueno, pois eso, o 13 de setembro do 19 a Xunta de Goberno adoptou o acordo da aprobación da programación anual e dos prezos da Escola de Artes e Oficios para o curso 19-20 e se lle dá conta a esta comisión, foi por razóns de urxencia dese acordo. Pois se detallan as accións formativas que inclúen debuxo e iniciación a pintura, perfeccionamento en pintura, talla, escultura en madeira, modelado, escultura en barro e releiría. O calendario do curso, igual que na Escola de Gaitas, pois vai de 1 de outubro a 30 de xuño. Se imparten 2 horas de docencia diarias en cada disciplina en días hábiles, de lunes a venres. Os horarios concretos pois poden fixar a dirección da escola.
Bueno, se detallan outros aspectos, o plazo de inscripción a través do Centro Cultural Marcos Valcárcel, e se sinalan tamén pois, os prezos públicos, que tamén creo que son os mesmos que en anos anteriores, unha matrícula anual por disciplina de 50 euros e un abono mensual por disciplina de 100 euros ao mes por alumno. Hai tamén unhas bonificacións para os desempregados de o 100%, e tamén para as persoas con síndrome de Down e persoas cun grado de discapacidade recoñecido igual ou superior ao 33%. Isto en esencia o que constitúe o acordo que adoptou o 13 de setembro a Xunta de Goberno. Sí, o abono mensual son 10 euros. 10 euros, sí? Non dije 10 euros. Lo dije. Que dije? 100. Ah, no, por Dios, non, 10,00. 10 euros, sí. Algo que comentar, Bernardo, Monse, Miguel? Nada, gracias. E Álvaro, nada. Vale. Despois, o punto número 6, moción do Grupo Socialista sobre a defensa do mapa de titulacións do campus de Ourense. Ten a palabra, Susana. Boas tardes, o argumentario témolo todo, polo que o Grupo Socialista presenta a proposta de acordo que é a seguinte: que dende a Deputación Provincial de Ourense se inste a Universidade de Vigo e a Xunta de Galicia a recuperar con carácter inmediato o doble grado de Informática e ADE, que nunca tivo que ser tivo pechado. Se impulse a carreira de Aeronáutica coa implantación en exclusiva do Máster en Inxenierías Aeronáutica e que se incorporen as novas titulacións de grau que permitan manter a competitividade do noso campo. Bernardo? En principio estamos de acordo, pero observamos o voto. Monse? Este grupo está de acordo, sí que é verdade que opino por distintas reunións que mantiven con axentes implicados nesta cuestión, que creo que na proposta de acordo deberíamos centrar, porque me parece o máis urxente, no tema da exclusividade do Máster de Enxeñería Aeronáutica, porque nos parece que é un elemento diferenciador que sería importante para a nosa provincia, para diferenciarnos do resto da provincia, de poder manter esa cuota de alumnado que ven exclusivamente a Ourense para poder realizar ese máster. Me parece incluso ben tamén o tema do doble grado de Informática de EADE. Como tercer punto, poñen vostedes que se incorporen novas titulacións. Eu opino que deberíamos centrarnos na exclusividade do máster. Quizáis podíamos falar tamén do doble grado. Quizáis, se tiramos demasiado da corda, a corda tensa se rompe. Polo tanto, considero que se debe quizáis centrarnos sobre todo na exclusividade do máster. De todas maneiras, daqui ao vindeiro pleno manterei máis reunións con distintas institucións que teñen que ver con este tema. Por lo tanto, vou a falar da miña reserva de voto ata ese día. Moitas grazas. Miguel? Sí, concordo en termos xerais co contido da argumentación. Sin embargo, tamén concordo plenamente ca voceira de Ciudadanos no tema relativo á exclusividade do máster, sobre o cual xa nos pronunciamos no Concello de Ourense como acción conxunta de todos os grupos. E tamén é certo que desearía ter máis datos obxectivos e recabar máis información, sobre todo dos axentes implicados, para votar, incluso para plantexar algunha posible emenda de engádega, por lo tanto vamos a reservar o voto e a argumentación definitiva para o pleno. Sí, bueno, nos por a nosa parte tamén vamos a reservar o voto e tamén vamos a ver que podemos a mellor mellorar esta moción. Non sei se queren decir algo máis no segundo turno, non? Vale, pues, vamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vamos co punto número 7, mocións de urxencia. Non hai ninguna. E o punto número 8, rogos e preguntas. Algún, sí? Sí, boa tarde outra vez. Simplemente unha pregunta aclaratoria que vemos nesta modificación do orzamento de remanente, unha partida de 25.000 euros para a campaña Nadal de Ourense, que quixéramos saber un pouco máis de que vai consistir esa campaña Nadal que vai facer a Diputación no Concello de Ourense. Vale, contestarémola por escrito porque non temos ahora mesmo información para poder
Bueno, non sei se Miguel, mellor quero... Simplemente, ata onde eu sei, é unha axuda, non é a campaña de Nadal solo 25.000 en Ourense. Pouco Nadal poderíamos facer con 25.000 euros, pero bueno, é unha axuda para poder abordar distintos programas de actividades no Nadal ourensán. É unha axuda económica, unha subvención nominativa. Alguna cuestión máis por parte de algún outro grupo? Nada? Bueno, pois moitas gracias, entonces levantamos a sesión.